Bueno, estou aquí no alto, cerca das petroglifos do Monte Tomba, que deben estar por aí. Estas son as vistas que hai. Todos os barrios de arredor de Pontevedra, aí ao fondo, Monte Porreiro. E aí, festa, alá. Alá está a fracha. E vou continuar. Este é o Parque Forestal do Monte Tomba, está aí o cartel, por ese pos petroglifos, que se lle saquei foto antes, pero volvín a subir polo camiño do que atallaba cara as antenas, e agora vou facer este percorrido. Está ben así, está de pasar en os trotores, o sea que non hai dificultade ninguna. As especies forestais do Monte Tomba, bueno, algunha variedade por aí, pero en este momento non me chamou a atención a flora, desde logo. Ou é que van a brotar, están brotando, pero bueno, non é que me parase a quitar fotos, Ai, aquí sí que é chulísimo, este é o Parque Forestal, hai mesiñas para sentarse. Que chulada, que preciosos están as árbores con musgo. Que preciosa, aquí sí, este sí que ten variedade. Que bonito. Que bonito. Mira un árbore de mimosas, esa sin flor. Esta parte está chulísima, sí. A verdade é que sí, vamos cara aí. Aí hai esa pequena colina, hai outra. Ui, a Pontevedra ainda chea de brétema. E néboas para mañán, que bonito. Oh, espera, que este vídeo. Este é o chozo do Mirador do Pinar do Rei. Aquí está o cartel informativo con, bueno, cos puntos todos que se ven. Á dereita, Montes e Esteiras de Cuntis, palá, o Outeiro de Castro de Xeve, debe ser ese. O encordo Pontillón de Castro, a ver, por aí. Bueno, a Serra do Cando, o Parque Forestal da Fracha, que sí que é ben visible de todos lados, aí está, ben visible de todos lados. Sí, o Monte Galleiro de Mos e aquelo dali. Miradoiro Cotorredondo, bueno, Cotorredondo tamén xa fomos a Cotorredondo. E o de Domaio en Moaña, pala. Ese xa os temos recorrido, pero hai que volver. Este é o Miradoiro, este é. Unha casita aí, un banquito aquí. Ai, que maravilla. Aí está a ría que suba as pontes. Veño de lá de onde están as antenas. Perfecto. Vamos a continuar. Ese é o Parque Forestal do Monte da Tomba. Toda esta parte. Aí. Tía, está a cañería rota, perdendo agua a todo perder. Que barbaridad. Que non se enterarán de esto. Que pasada.
Xa estou aquí, xa deixei o bosque aí arriba, xa me cambiei de cruzado. Aí está a illa de Tambo e a ría. Inmensa, as bateas, e aí está o mosteiro de San Salvador de Poio. Vou a buscalo para continuar a ruta desde aí. Despois de cruzar aí a ponte, o Parque do Demo, chegamos ao mosteiro. Había unha finca cuns cabalos, pero claro, víanse de arriba, abaixo, ir en paralelo. Non se ven, que pena, estaban todos pastando. Este é o mosteiro lateral. Aí está a entrada. Se se poderan ver os cabalos desde aquí. No. Oh. Mosteiro de San Salvador de Poio. En esta parte de Poio chamanlle variante espiritual do Camiño de Santiago. Bueno, dura nada este trociño, pero está para pararse a beber cando fai calor. Se é unha horta privada. E sigue por aquí. Vai dar aí ao campo de fútbol. Esta é a área recreativa de Poio. Aí está o campo de fútbol. E aquí está o parque. Aí está a illa de Tambo. Hai unha ponte para cruzar, que chulo isto. Aquí íamos cando o día da ruta da festa da Ameixa. É verdade. Aquí desemboca o regato. Este é o muiño de abaixo, na ruta dos muiños da Freixa. É solo para acordarme o fresquísimo que se está, porque non vou facer esta ruta, teño que acabar a que empecé. Pero puden enlazala con esta, a verdade. Outro día. Outra panorámica desde aquí. Aí está Tambo, con esa preciosa praia que ten aí. Ahora está con barro. E aí está Marín, cos esteleiros. Este é o paseito pero que toca ir agora. Bastante transitado, por certo, verdad que é unha gozada coller isto pola mañán. A verdade é que desde aquí tamén está chulo, Reflexase o pobo na auga. E aquí está Tambo, a verdade é que me gusta. Un barco ao lado.
A verdade é que é un gustazo. Ainda non son as 12 da mañán. Está de maravilla. Un paseo por aquí cada mañán revitaliza. E o que vexo é que colleron o segundo que vexo destes para estas botes pescapulpos que están prohibidos, anduveron a recoller, entre eles compañeiros meus de senderismo. Sempre collen isto, estes botes son ilegales para atrapar o pulpo.